A piques de cumprirse un ano deste momento, Pontevedra non quere deixar de celebrar o aniversario da compra do convento de Santa Clara. Foi, como sabedes, unha operación de 3,2 millóns de euros. Foi unha oportunidade única para Pontevedra para poder esponxar un barrio onde existe moitísima edificabilidade e coa posibilidade, ademais, de abrir unha zona verde de uso público. Foi o 1 de decembro de 2021 cando o Concello pechaba a operación, que dende entón provocou un gran interese entre a veciñanza. Santa Clara tivo unha segunda vida, pasaron por Santa Clara moitas máis persoas das que pasaron durante 750 anos, non? Co gallo do aniversario da súa incorporación ao patrimonio público, Santa Clara volverá a abrir as súas portas. Será os días 3 e 4 de decembro. Sábado e domingo, en horario continuado de 10 a 6 da tarde, o Concello volverá a abrir as portas de Santa Clara nunha xornada de portas abertas nas que se podrá acceder á planta baixa e á horta do convento e a entrada será unha entrada de balde e sen inscripción. Os visitantes dividiránse en grupos dun máximo de 30 persoas. Dentro estarán agardando os arqueólogos que participaron nos estudos técnicos que se realizaron estes meses, que ofrecerán breves explicacións en 8 puntos diferentes. Aproveitando os sondeos arqueolóxicos e os descubrimentos destes últimos meses, farase un recorrido guiado polos arqueólogos que traballaron neste verán en Santa Clara, que vai a partir desde aquí, desde a igrexa, como centro de recepción de visitantes, donde se vai a proxectar un vídeo de uns 3 minutos. A Deputación non quere quedar fora da celebración deste aniversario. A programación incluirá un ciclo de charlas entre o 22 de novembro e o 14 de decembro sobre a historia do convento e os achados feitos até de agora. Todo ese coñecemento se vai a poñer a disposición da cidadanía para que coñezan todo o que significa Santa Clara. As charlas celebraránse na Capela de Santa Clara os días 22 e 29 de novembro e o 1, 5, 13 e 14 de decembro a partir das 7:30 da tarde.